Que tal? Imos co vídeo desta semana. Esta mañá veo a Cancat un cachorro, simplemente viña a vacinar, pero estaba todo babado, sei que no coche empezara a xadear, incluso a ter náuseas, bueno, simplemente se mareou. Non é moi importante, pero é un pouco incómodo. Por que se mareou ese cachorro? Bueno, pois porque o cerebro chega a información da posición do corpo a través da vista, do oído, da musculatura, das articulacións, e hai unha incongruencia entre que o coche se está movendo e o corpo está parado. Entón o can, pois, se marea, pero aparte pode haber tamén factores que fagan que isto vaya peor, como por exemplo que lle teña medo o coche, ou que relacione o coche con unhas experiencias negativas anteriores, ou que estea mal aireado o coche, todo iso potencia a que se maree máis. Que vos recomendo para que iso non suceda? Bueno, pois é un cachorriño e imos aproveitar que aprenda a ir no coche. Estamos no momento da etapa de socialización. Entón, ímolo meter no coche, co coche parado, e imos dar un premio que relacione o coche, que o coche non se move, non hai no ruido de motor. O ruido do motor, encendémolo despois, outro día ou en outro momento, pero tamén xa con outro premio. Máis adiante, pois faremos trayectos curtos, incluso se pode ser a un sitio agradable, un sitio que lle mole, como por exemplo vir a Cancat, e damos o premio que relacione pois esa experiencia positiva. Podemos meter unha manta que lle sexa familiar, podemos airear o coche, ventilar, como cando facíamos nós cando éramos pequenos, que nos mareábamos máis antes tamén, seguro que sí. Bueno, entón, que podemos tamén dar unha medicación? Pois, por exemplo, antieméticos, o que pasa que para unha viaxe curta non merece a pena porque son un pouco caros para iso. Ou, por exemplo, tamén unha sedación, hai sedantes que son antieméticos, impiden os vómitos, pero se o trayecto é moi curto, pois o can vai estar sedado media tarde e iso tampouco compensa. Vale, entón imos intentar, e a betramina funciona pois non moi ben. Bueno, entón, pois que imos facer iso, ir pois pouquinho a pouco facendo que sexa agradable a experiencia do coche. Lembrade que teñen que ir moi ben suxeitos os cans no coche, ou incluso os gatos tamén, nun transporte en que lles sexa cómodo, homologado, aireado, que vaya no chan, na parte de atrás, detrás do asento do conductor, ou senón con un arnés e un cinto, un cinto de seguridade. E tamén o que eu sempre levei, pois unhas barreiras na parte de atrás, unhas barreiras de seguridade homologadas. Moitas gracias.